O 7 de xaneiro é unha data marcada no calendario da veciñanza da Illa de Arousa, o día do seu patrón, San Xulián. Nesta data sinalada, todo o pobo da illa bótase ás rúas coas súas mellores galas para gozar do seu festexo. Pero as imaxes dos anos anteriores contrastan coa deste ano, onde as rúas e os bares atopábanse prácticamente baleiros. De forma completamente diferente do resto dos anos, non? Están todas as celebracións canceladas bueno, salvo dúas misas que se están celebrando en honra ao San Xulián, o resto das celebracións están canceladas. A situación sanitaria que atravesa a vila e as restriccións levaron a moitos veciños a pospoñer a celebración do San Xulián. Sabemos que temos peche perimetral, que temos restricción na hostelería e hai que respetalas. Aínda así non faltaron os que se vestiron coas súas mellores galas para celebrar o día do seu patrón. Non é como anos atrás que estaban todos os bares abertos, viñan xente de fora, xente de aquí e toda pola calle, pero bueno, aínda así, aínda que a pandemia, a tradición non se perde. Hai que ir cas medidas de seguridade, pero a corbata que hai que poñer, nunca se pode perder. Bueno, la verdad es que se vive un poco raro, ya que no nos podemos juntar tantos amigos como otros años, pero bueno, la tradición, como decía mi compañero, sigue siendo la misma. A situación non impide continuar coa tradición, pero sempre respetando as restriccións. O que molesta é que hai que andar con mascarilla por sistema de seguridade, que eu entendo e respeto, e son os primeiros en facelo, pero a mí nadie me vai impedir poñer o traxe. Normalmente todos os años venimos 6, 7 amigos, este año somos 2, máximo 3, comer separados y mascarilla y no juntarnos con mucha gente. Claro, es un poco diferente, pero bueno, es lo que toca este año. A programación das festas reduciuse únicamente a 2 misas, sen actividades culturais nin pasacalles. Os poucos bares que estaban abertos tiñan de límite ata 6 da tarde. A veciñanza da illa tivo que honrar o seu patrón dunha maneira diferente, pero coa esperanza de recuperar a súa tradición no vindeiro ano cunha celebración igual ou mellor que nos anos anteriores.